días a todos. Parece que algún membro do Grupo Parlamentario do Partido Popular lle fai gracia esta comparecencia. A mí non me fai gracia ninguna que vayamos a falar de exclusión social. Evidentemente, a eses membros que lle fai gracia, fai moito tempo, desde que facía o segundo de carreira, que o Partido Popular lhes garantizou un salario bastante bo. Non? Por tanto, eu, se sería un mínimo de respeto, para unha temática como esta, que estamos a falar de exclusión social e de situacións de extrema pobreza. Hoxe debatimos aquí a Lei de Inclusión Social de Galicia, que para nós é absolutamente insuficiente, ademais de escasa. É unha lei que non está pensada para a situación na que vivimos actualmente. Nós creemos que é necesario reformular esta fórmula para que, en definitiva, teñamos unha ferramenta que evite a exclusión social. Os datos son os que son, e demostran que esta lei non só non vai a solucionar ningún problema, sino que en moitos casos pode xerar máis problemas que solucións. Para nós é evidente que cando o Partido Popular cree que mediante esta fórmula pode solucionar un problema donde 650.000 persoas no conxunto do país están en risco de exclusión, é que non entende nada, ou, dende logo, non o quere entender. O que hai detrás é o seu concepto de pobreza e exclusión. Esta lei, en algún caso, pode incluso criminalizar e estigmatizar as persoas que soliciten a renda de inserción social de Galicia. Porque para o Partido Popular sigue ese bello concepto de que aquelas persoas que non teñen recursos é porque en algún modo o merecen. Ese é o que hai detrás do concepto ideolóxico desta norma por parte do Partido Popular. Fíxense vostedes que no ano 2012 eran 8.747 as persoas que recibiron esta prestación en Galicia. No presente ano, 9.600. Unha cantidade absolutamente insuficiente se estamos a falar de que en Galicia hai 650.000 persoas en risco de exclusión e 65.000 con privación material severa. É dicir, esta norma e o seu apartado económico apenas chegará ao 1,5% das persoas necesitadas neste país. Por tanto, se estamos a falar de unha situación de extrema necesidade, de catástrofe social, de economía de guerra, non se pode entender que utilicemos un mecanismo que apenas dará cobertura ao 1,5% das persoas que o necesitan. Nos creemos que é o momento de mudar de modelo, e para nós o modelo é que aquelas persoas, simplemente por o feito de ser persoas a residir neste país, teñen dereito a recibir unha renta básica. Unha renta básica que debe de ter tres principios: debe ser suficiente, debe ser individual e debe ser universal. Cando dicimos suficiente, é que hai que clarificar do que estamos a falar. A renta básica que hoxe se pretende aprobar no Parlamento comprende a aportación de 399 euros ás persoas con dificultades económicas. Que significa 399 euros? Que non podrán sair do círculo da miseria e da pobreza. Se alguén se cree que con 399 euros se pode sair do círculo da miseria e da pobreza, é que nunca conviviu coa miseria e coa pobreza. Outro día se ironizaba en moitos sitios sobre un debate, unha conversa entre a conselleira do ramo e este portavoz. Pero o que había detrás é que a conselleira se nega a convivir coa realidade e a darse conta da realidade deste país. E aqueles que crean que este país se pode solucionar os problemas con 399 euros en cómputo familiar, están errados. Nosotros creemos que debe ser suficiente y, por lo tanto, las nuestras enmiendas planteaba que, como mínimo, esto debería de incrementarse hasta IPREM en un primer tramo e incrementarse posteriormente mucho más. Pero creemos que no puede ser una renta de concepto familiar. Para nosotros, desde la izquierda transformadora, no se puede concebir una renta como esta con un concepto familiar. Hay que superar ese modelo de concepto familiar. Porque todos sabemos que nesta situación e nestes momentos de crise económica, en moitos casos, hai núcleos familiares que non se poderían manter e se mantenen por unha situación de dependencia económica. Por tanto, para nós é absolutamente imprescindible que isto sexa individual e que sexa universal, porque non se pode concebir unha renta como esta que para nós ten un carácter absolutamente racista e xenófobo, porque deixa fora aquelas persoas que o Partido Popular considera ilegales. Os mesmos que cando toca se poñen o lacito de turno, os mesmos que van, que choran cando hai traseiras contra a Lampedusa, eses mesmos que dicen que as cuchillas do estreito
Non Fandano, por certo, deberían de probar nas súas propias carnes para ver se Fandano ou non. Eses mesmos son os que despois excluen de un dereito social tan básico como este a xente inmigrante sin papéis. Por tanto, para nós isto non é unha cuestión de quen ten que recibir ou non. Calquera persoa, por o feito de residir neste país, debería recibir esta renda. Porque para nós non é un problema da pobreza. O problema non é a pobreza. O problema non é a exclusión. O problema é a riqueza que está tremendamente mal repartida. O problema é que 1% da riqueza, 1% das persoas do conxunto do mundo teñen a maioría dos recursos que o resto do 99% non pode disfrutar. Por tanto, cando nós falamos de unha renda básica, falamos de redistribución da riqueza. Falamos de poñerlle topes á riqueza. Que non é posible que unha sola persoa viva coas mesmas cantidades que o 10% da población de moitos países do África subsahariana. Que non se pode concebir, que non se entenda que se rescatan bancos, pero non se rescatan persoas. Que non se pode concebir, que non se entenda que 99 familias deste país tributan o 1% e se tributasen o que tiñan que tributar, o 100% das persoas con necesidades terían unha renta básica que lhes permitiría vivir. Porque vivir non é sobrevivir. Vivir é vivir con dignidade, ter acceso á comida, ter acceso á vivenda, ter acceso á calefacción e ter acceso á cultura e á educación. É evidente que 399 euros non o garantiza. Pero é tan insuficiente que cos cálculos e co que está previsto na memoria económica desta renda non se vai a dar ni siquiera cobertura ás persoas que hoxe o reciben. Fíxense vostedes, con memoria económica actual, solamente se podería dar cobertura a 4.788 personas. Cando, insisto, no 2013 eran 9.600 que nos apercibían. Pero é solo que cada unha desas persoas que recibe unha axuda por parte desta memoria económica recibirían 0,21 céntimos o día. Alguén se cree que se pode sobrevivir neste país con 0,21 céntimos? Vostede podría sobrevivir con 0,21 céntimos o diario? Eu non. Eu teño claro que non podría sobrevivir. Por eso, pelexo políticamente para que esta renda sexa outra. Pelexo para que os recursos que se destinan a cousas innecesarias, poñamos exemplos, a cidade da cultura, se destine a situacións como esta. Pero vostedes non, porque vostedes defenden a quen defenden. E fíxense vostedes, fixeron unha farsa de ponencia. Unha farsa onde o Partido Popular non só non aceptou ninguna das 38 emendas de Alternativa Galega de Esquerdas, sino que foi capaz incluso de empeorar a norma que entrou neste Parlamento. Empeoraron a norma. Fíxense vostedes, as emendas do Partido Popular fixeron que a norma fose peor que no momento de seu trámite inicial. Por dúas cuestións. Introduxeron cuestións tan tremendas como limitar a capacidade de decisión dos técnicos municipais que son que en primeira instancia atenden a estas persoas. Pero ademais, introducen novos requisitos de residencia legal e reducen o complemento para aluguer. Esas son as emendas que o Partido Popular aprobou do propio Partido Popular. Xa lles parecía moito o que chegou este Parlamento. E decidiron recortar o que xa era unha miseria. Pero vostedes foron incapaces de atender ninguna sola das emendas deste grupo. É ben certo que unha... Señora Presidenta, hai que así non se pode... Señor Fajardo, xa ven cargado, favor. Que? Sí. Para más alto... Silencio, por favor. Siga usted. Non, me dixen que se los nomes. Mira, o señor Fajardo, siga usted. Silencio, por favor. ¿Sabe qué? Señora, está claro que non lles gusta cando se lles din as verdades. E as verdades é que vostedes teñen ese concepto de miseria que asumen porque é o que lles permite facer esmolas. Plantexamos que as emendas do Partido Popular empeoraron a norma, pero non aceptaron as emendas de Alternativa Galega. Non só aquelas que pretendían pular porque esta lei fose unha lei de renda básica, sino aquelas que en términos moi concretos melloraban situacións inadmisibles desta norma. Fíxense vostedes que esta norma deixa fora da percepción da renda... Bueno, isto xa é, de verdade. Señor Fajardo, faga o favor de centrarse no
sobre no, yo me centro, pero que no puedo ser invitado improperios por parte de la bancada popular, sin que usted... Ahora no hay ningún improperio. Vale. Haga el favor de centrarse en usted. Tomo nota para cuando se me echarle la orden a mí. Silencio, por favor. Esta norma excluye la percepción os menores de 25 años, como si os menores de 25 años no tuvieran situaciones de exclusión. Esta norma excluye da súa percepción aos pensionistas que non poidan acceder ás pensións non contributivas, que teñen condicións de acceso mellores que a propia regla. Nos solicitamos que se fixese un informe de cantas persoas nesta franxa de idade quedarían fora por non ter un problema como un tema solamente de idade. E non se nos entregou ningún dato. Nos non entendemos que se poida plantexar que os menores de 25 anos, se non teñen fillos, estén fora desta realidade. Pero detrás está o concepto ideolóxico do Partido Popular. A Rede Madre que recibe cartos públicos desta consellería, cando se acude e lles dice non abortedes, tede o fillo e pedide a risca. Ese é o modelo do Partido Popular. Por eso nos plantexábamos enmendas para cambiar esa situación. Plantexábamos enmendas para incrementar a cantidad. Porque non só é posible, tamén é necesario. Plantexábamos enmendas para eliminar ese criterio de unidade familiar e para introducir a individualidade da prestación. Nos non estamos de acordo con a obligación de prestación de alimentos. Como se pode entender que acudamos a obligatoriedade de prestación de alimentos de quen está obligado e si quen está obligado non o fai? Só por eso excluímos a xente dunha prestación que les permitiría sobrevivir. Non entendemos como se incrementa a burocracia para esta prestación. A día de hoxe, o retraso medio desde que se solicita hasta que se percibe é de 6 a 7 meses, sendo moi optimistas. É dicir, unha persoa que necesita esta renda para sobrevivir tarda 6 ou 7 meses, no mellor dos casos, en recibirla. Pois nesta situación, a burocracia é moito maior. Non é unha norma proactiva, non é que os servicios sociais comunitarios, non é que a Xunta de Galicia vaya, acuda e sea capaz de proponerle a xente que necesita esta renda, non. Son eles que lles teñen que acudir e teñen que solicitar esta renda. E ademais, entrar nunha espiral burocrática que en moitos casos fai que renuncien. Non se pode entender esta norma nestas situacións. Para máis, persiga a estigmatización. O que hai detrás é facer sentir a aqueles que o reciben como se fosen culpables da súa situación. E hai dúas cuestións que nós non podemos compartir e temos que denunciar. Porque xa está acontecendo neste país e coa norma se pode empeorar. Esta prestación é a cambio de aceptar dúas cuestións. Se aceptan itinerarios de inclusión ou proxectos de integración. E fixademos como se define un proxecto de integración na norma. Se dirán que se farán dedicacións voluntarias en actividades de interese colectivo desenvolvidas por entidades públicas, privadas ou de iniciativa social. Sabedes o que é isto? É o mismo que as prestacións sustitutivas de prisión. As prestacións sustitutivas de prisión. Estamos criminalizando a xente que non ten recursos. Estamos dicindolle que para seguir percibindo a risca en moitos casos poden estar obligados a facer traballos gratuitos para empresas privadas. E cando a Alternativa Galega de Esquerda foi a última vez que había que eliminar as iniciativas privadas con ánimo de lucro, se nos dixo que non. Se nos dixo que non. Porque detrás está ese concepto do Partido Popular de aqueles que perciben a risca que teñen que facer traballos gratuitos para que eles decidan. E a día de hoxe, xa son moitos os concellos deste país que están utilizando os perceptores da risca para traballos que están mal pagados porque están pagados cunha risca que non contribúen. E se son traballos, teñen que estar ben pagados e teñen que cotizar. E teñen que generar dereitos de prestación de desemprego e dereitos de xubilación. Neste país, o Partido Popular está utilizando a perceptores da risca para limpar as ruas, para cortar o céspede. E para cuestións como a isa, o que fan é degradar os perceptores cando se o fan o que teñan que facer é un contrato de traballo. E iso está recollido na norma. E iso foi denegado polo Partido Popular nas nosas enmendas eliminar esta posibilidade. Por lo tanto, detrás disto, o que está é a criminalización dunha situación que non é responsabilidade de quen está nesa situación. É responsabilidade de gobernos, de diputados, que pulsan o botón para votar en favor de defender os intereses das clases poderosas en cambio de defender os intereses da xente que está a pasar mal neste país.
Por eso hoy tenéis una oportunidad. Tenéis oportunidad de poner encima de la mesa cantidades suficientes, aceptando las enmiendas alternativas. Tenéis oportunidad de no dejar fuera de esta prestación los menores de 25 y los mayores. Tenéis oportunidad de reducir la burocracia y de que no se tarden 6 o 7 meses en recibir la prestación. Tenéis oportunidad, en definitiva, de poner encima de la mesa una ferramenta para la libertad. Porque, se termino, presidente. Porque lo que hay detrás de esta posibilidad es que la renta básica que plantea Alternativa Galega de Izquierdas es una ferramenta para la libertad. Porque para ejercer la libertad de organización política es necesario tener cubiertas las necesidades básicas. Y las necesidades básicas no se cubren con 399 euros para una familia. Eso es miseria, es repartir miseria. Y nos falamos de renta básica porque significa cubrir necesidades básicas, pero también porque un pasaporte a liberdade. Creo que le molesto al Partido Popular, no hay más que ver esa nueva ley de vagos y maleantes que están preparando para criminalizar a protesta social contra los ataques criminales del Partido Popular. Muchas gracias.